Ola a todos, o adiamento da proba prevista dentro do Campeonato Galego de Autocross fai que o programa esta semana este dedicado na súa integridade ao mundo dos 4x4. Estaremos en Monterroso coa Cotrac, pero antes imos falar dun novo certame incluído dentro do Campeonato Galego. Estamos a falar do Trial, un campeonato interesante e atractivo, e ides ver por qué. Imos cunha disciplina nova como Campeonato Galego, aínda que moi coñecida polos amantes do mundo do 4x4. Estamos a falar do Trial, sen dúbida unha das especialidades máis espectaculares do actual panorama automobilístico. Vistosa por canta aquí non se premia velocidade, senón a habilidade a hora de sortear obstáculos. O certame é novo, este é o seu primeiro ano oficialmente como Campeonato Galego, pero a temporada está a piques de rematar. A penúltima proba tivo lugar na localidade do Irixo e a líder se cita un total de 11 participantes. Pero imos aos poucos. De momento coñecemos algo máis do Trial 4x4. Ninguén mellor que o organizador do mesmo para falarmos das súas particularidades. É unha especialidade que levamos anos facendo na sombra. Este ano é o noso primeiro ano, ao cal temos que agradecer a Federación o gran apoio que nos prestou. Empezamos con poucos coches, pero a perspectiva de futuro é que veñan máis coches. É unha disciplina moi espectacular, claro que sí, e moi atractiva para que o espectador poida seguir en todo momento o desarrollo da prueba. Consiste en probas ao largo da xeografía galega, compostas de cada proba de unha serie de zonas comuns para dous tipos de categorías, que serían categoría A, que son coches con modificacións xa importantes, tanto de rodas como mecánicamente, incluso en recortes de carrocería, e coches en categoría B, que son coches xa carrozados máis de serie con as melloras non de tanta importancia. A básica do Trial 4x4 son o paso e franqueo de obstáculos, ben sexa en zonas naturales ou en zonas preparadas artificiales, como pode ser o caso desta zona, na cual entre rodas, troncos, etc., nós facemos unha zona. Aquí prima non a velocidade, senón que o piloto e o copiloto fagan un bo traballo. Cada zona consta de 5 portas ou 5 pequenas zonas mediante nós vamos ir pasando. Se nós vamos de corrido, é dicir, non damos ninguna marcha atrás, sumaremos todos os puntos en positivo. Se damos unha marcha atrás, vamos a restar unha serie de puntos. Se tocamos unha cinta, restamos outra serie de puntos. Se botamos dúas rodas fora, outra serie de puntos. Ao final do día, aquela persoa que teña máis puntos será o que se hace co primeiro premio. Os participantes tiñen que completar as 6 zonas especiais por categoría tanto sábado como domingo. Na primeira xornada, entre os 3 participantes do grupo A aberto a prototipos, Jacobo e Ricardo Blanco marcaron as diferenzas. Con moita choiva e frío, os participantes atoparon máis problemas dos previstos. Con todo, poucas eran as diferenzas. Apenas 80 puntos sobre Raúl López e Emilio Peña. E algo máis sobre os asturianos Mario Díaz e Sergio Mirallas, afeitos a completar as especiais con moita velocidade, todo o contrario que os seus rivais. Na clase B, para vehículos de serie modificados, os 3 primeiros clasificados marcaron as diferenzas.
Ginés Gómez, o cántabro Carlos del Cerro e Manuel Tanoira pasaban dos 2.200 puntos, con escaso marxe entre eles. A clasificación estaba a dar sorpresas, o tempo pasaba factura. Un poco para allá, ahí, ese es, vale, cambia a mí, ahí donde va, ahí para arriba. Va solo todavía, va al coche plano, tira. Tú no pierdas tiempo, haz para adelante y ya veremos después. A mí un poco, ahí va bien. Da una atrás, cambia todo. Todo, Mario. Todo. Tira fuerte del freno, Tira un cacho. Un pelín más, 10 centímetros, vale, quieto ahí, A mí, venga, estás fuera. Vale. Vas a tener que correr el morro, Corre el morro para allá. Bien, córrele un cacho bueno. Venga, vamos, sigue un poco más. Ábrete para acá Mario, un poco, para acá. Ahí, sácalo fuera. No domingo máis do mesmo, choiva e frío para todos, un duro reto para os participantes e un condicionante para o resultado final. E que Jacobo e Ricardo Blanco perdían moitas das súas opcións de vitoria nunha das zonas especiais. Foron superados na clasificación do domingo por Raúl López e Emilio Peña en 110 puntos, os suficientes para, sumados aos do sábado, proclamarse gañadores da proba e tamén campións galegos. Mario Díaz e Sergio Mirallas tiveron que conformarse co terceiro lugar, a só 30 puntos dos lucenses, os mandos dun dos protos máis espectaculares e tamén fermosos. A base é a dun Suzuki, un SJ410, que se aproveitou o habitáculo, basicamente é parte do chasis. Despois está rematado tubularmente, desmontouse inteiro, puxose outra mecánica, outro cambio, outros diferenciales, ten unha mecánica, ten un motor 3900 de 8 cilindros de gasolina, é un motor 8 cilindros porque é muchísimo cubicaje, moitos cilindros e o ser en V permíteche metelo nun sitio moi reducido, porque as bancadas, os pistóns van hacia os lados, nunca en longitudinal, non? E bueno, buscamos este motor porque é un motor lixeiro, económico, que atopas en calquera sitio e iso, é un motor potente. Os diferenciales son pórticos, que chamamos nosotros, que a diferencia dun eixe convencional, pois leva cascadas nas puntas que o que che permite ter máis altura libre ao suelo. Proceden dun camión militar sueco, do exército sueco. A suspensión atrás son coilover, tipo coilover. Adiante chámanse airshocks, non necesita muelle, vai con gas a presión. Moito recorrido porque cando te metes en furaos o coche, se ten a roda sempre no suelo, pois é muchísimo máis estable e lógicamente tracciona máis. 4 rodas no suelo que non 2. E o que buscamos é simplicidade, non queremos complicaciones porque se nun momento falla algo, pois ir xusto ao sitio onde falla e cousas esenciales, como pode ser presión de aceite, batería e temperatura. Despois, por exemplo, levamos os ventiladores manuales, pois se nun momento dado de moito calor queremos que refrigere antes, pois polo manuales, despois limpia
e luces, 4 fusibles para as 4 cousas principales. Despois levamos frenos independientes ás rodas traseiras, independiente á dereita e á izquierda. Ao mesmo tempo podemos, mediante este joystick, podemos frenar as dúas dun lado ou as dúas do outro. Podemos bloquear no momento dado unha roda a que queiramos. Se queremos frenar desa roda, frenamos esta. Se queremos frenar de atrás, esta. E bueno, unha reductora que leva dúas gamas, unhas largas e unhas cortas, bloqueos de diferencial. Home, hai de todo. O que pode permitirse compralo feito, pois cómprase feito. Hai casas especializadas, sobre todo nos Estados Unidos, e hai algún fabricante tamén nas Canarias que se dedica a facer isto, pero fai falta muchísimo presupuesto. No grupo B a clasificación daba un xiro de 180 graus. Ginés Gómez atascábase e con el afundíase na clasificación do segundo día. Clasificación na que saía vitorioso Francisco Herrera e Luis Manuel Laso. Con todo, a recuperación do equipo cántabro de pouco lle servía no cómputo xeral. Si sacaron máis proveito Emilio González e José López. Malia ter que rescatar o seu Land Rover, o segundo lugar obtido o sábado permitíalle ser os vencedores absolutos no Irixo. Ángel Rey e Damián Neira remataban na segunda posición, pechando o podio o Jeep de Carlos del Cerro e Ana Bailo. O Trial do Castro en Taragoña porá o punto final a temporada neste interesante certame a finais do mes de novembro. Unha boa oportunidade para acudir ali e disfrutar. Hai que vir a disfrutar, porque é unha prueba realmente bonita. Eu animo a todos a que veñades. O dito, seguimos coa Cotrac, a cita foi en Monterroso, onde ademais se proclamaron os novos campións galegos, tanto na categoría T1 como na T2. A penúltima proba da temporada no Campeonato Galego de 4x4, a Ecotrack levou os participantes ata a localidade lucense de Monterroso. Néboa e ameaza de choiva para 2 xornadas de competición, marcadas pola elevada dificultade das probas especiais escollidas. Así as cousas, na primeira xornada, após seren os mellores na etapa de navegación, o equipo Luis Moya School de José Manuel Yáñez e Carlos Rodríguez cedía na primeira especial de 4x4 ante o equipo Grandiz Competición. Yáñez non se rendía, na seguinte última proba do día superaba o equipo de Julio Alberto Domínguez e Francisco López, que rompían palier. En T2, a categoría para os vehículos de serie, tamén había reparto de vitorias. O equipo Serradores gañaba na primeira especial e LCR Motor na seguinte. Con todo, ben tausado, o equipo líder de José Antonio Ramos e Manuel Gómez non se afastaba dos moitos puntos obtidos ao estaren nos primeiros lugares. A competición remataba no domingo cunha nova etapa de navegación, de novo con vitoria para os equipos líderes e unha especial tan complicada que nin sequera os poderosos T1 foron quen de completala.
Só o equipo Luis Moya School e LCR Motor atinxiron algúns puntos suficientes para os primeiros para se proclamar un ano máis campións galegos. Yáñez e Rodríguez suman e seguen sin que ningún equipo lles faga fronte. Tamén en T2 había novo campeón da temporada. O equipo ventausado completaba a proba e atinxía o título. Ano redondo para Julio Alberto e Francisco. Serradores 4x4 e LCR Motor completaron o podio nesta categoría. A Ecotrack rematará a finais do mes de novembro. Será en Ribadeo, nunha proba homenaxe ao falecido Agustín Fernández, creador desta espectacular disciplina. Maeが風間選手なんで、非常に多分いい絵が撮れるんじゃないかなと思います。頑張ります。カメラカーで追っかけチェックしてみたいと思います。ド迫力映像をご覧いただきたいと思います。怖いです。峠初のドリフト追走バトル、 BR の風間が先行だ。まずは感性&クラッチ蹴りで侵入。対するオリダーはサイド取りで風間を追走。上りではパワーに勝るチェイサーが B324R を煽る。エアピンを抜けると若干ストレートが入って、その後は回り込んだ R が長く続く複合コーナー。ブロックはいはい、ここはいいよ、ここがアウトいっぱい、いけマジこれないか。2人に釣られて小さい蝶もドリフト。さあジャッジはどうなかなかだね、いい勝負だよこれ。さすがは B1 トップランカーの風間、全コーナーでアングルの深いドリフトを決めまくる。自分のペースでドリフトに持ち込める先行の風間の方が投げた期間は長かったものの、後追いの折戸は速いドリフトでビタビタに追走。1本目は決着つかず。最後でちょっと大きく膨らんでしまった時にちょっとくっつかれちゃいました。車の仕上がりとしては五分なんだけれども、パワーがマーク2の方がトータルバランスとして上回ってるんで、マーク2の方がかっこよく見える。入れ替えてどうかですね。Ben, pues así, con estes xaponeses tan peculiares, poñemos o punto final ao programa de hoxe. A vindeira semana estaremos aquí de volta e será cunha nova proba do Campeonato de España de Rallys de Asfalto. Para elo, viaxamos ata Córdoba. Será o Rally Serra Morena. Ata entón, xa sabedes, acudide ás páxinas web de VTelevisión e planetarras.tv, onde podedes gozar con todas estas imaxes e moitas máis. Chao, amigos.